Racing Villalbés, e o encontro non se lle pode poner de mellor xeito con ese erro de Biuski que acaba aproveitando Óscar Pinsi, que por certo hoxe marcou 3 goles e nos 2 últimos encontros leva 5. É certo que o Deportivo é deses equipos que se sabía, cando menos que hai millorando co paso das jornadas, se parece que de momento vai no cumprindo, a pesar de que o Racing Villalbés conseguiu empatar. Por medio de Villares, no minuto 40, igualaba o encontro para o Racing Villalbés. Isto foi antes de marchar os xogadores aos vestiarios, pero no segundo tempo o Deportivo B ia completar ese marcador final de 5-1, como te decías, con 2 tantos máis de Óscar. Este golazo está moi asustado porque non pode chegar Biuski. Vemos eses disparos que fan moitísimo dano aos porteiros. Sí, aí abaixo, llegar ao pau. Foi un penalti Que provoca o propio Óscar. que nos encarga de transformar. Todo foi en poucos minutos, porque desde o minuto 3 deste segundo tempo ao 19 foi cando chegaron eses 4 goles. Este é un golazo de Edu. O Racing Villalbés que sería desbordado destes minutos de partido hasta ese 5-1 definitivo que acabaría llegando, creo que Jorge, ¿no, Luis? O saque dun córner. O remate. Pues ahí estaba ese quinto definitivo tanto en Abegondo. 5-1 para un Deportivo B que se sitúa al líder, eso sí, empatado a puntos con outros conxuntos, por exemplo, o Barbadás. Un Barbadás que conseguiu derrotar o Arousa no partido que abriu esta xornada na Terceira Galega por 2-0. O Arousa que chegaba como líder e que perdeu esa condición. O que tivo oportunidades. En feito, o Arousa vai quedar con eses mesmos 11 puntos que o Deportivo B que o Barbadás. Temos ocasións moi claras por parte de Hugo Soto. Barbadás que acabaría resolvendo no segundo tempo do partido. Pero con este lanzamento de falta. Vaya golazo que consigue aquí Alfredo. Sensacional este golpeo. De momento candidato ao mellor gol. Sí, sí. Podemos apuntalo. Espectacular. Lanzamento perfecto de falta. Conseguido por Alfredo no minuto 60 de partido. Luego chegaría con ese remate de Lamelas el 2-0. Porque Arousa, como decía Luis, perdía su condición de líder. Y eso sí tiene la misma puntuación que el Deportivo B e que o Barbadás. Repasamos outros partidos da xornada, por exemplo, o que se disputaba entre o Barco e o Alondras e que acabou con triunfo visitante. 1-2 para o Alondras, pois ante un Barco que se estaba a mostrar tamén ben nestes inicios de temporada. Sobre todo no seu terreo era un equipo moi difícil de bater. Esta vez que non conseguiu, pois foi o Alondras. Alondras que conseguiu poñerse con 0-2 no marcador os tantos de Johnny e de Andrés, xa no segundo tempo, todos os tantos. Aí esa chegada para o remate de Johnny, e posteriormente Andrés ia aproveitar esta xogada despois do lanzamento de falta para, moi atento, conseguir ese 0-2 no minuto 86 que sentenciaba o choque. Logo, posteriormente, de penalti, Dani ia facer o 1-2, pero esta xogada xa se producía en tempo engadido, vamos a llamar, parece que sí, así de Nardil, o xogador de Ourense, e aí está o lanzamento de Dani, e xusto despois de transformar esa pena máxima, o árbitro xa indicaba ao final do partido, así que non tivo tempo para intentar relacionar ou cando menos rescatar un punto ao conxunto local. Partido entre o Choco e o Boiro que acabou con triunfo local por 3-2. O Boiro que, bueno, tamén quizáis haberá que agardar un chisco para ver todas as posibilidades deste equipo, ¿no? Un protagonismo claro neste encontro por parte de Hugo San Martín, que marcou 3 goles en 14 minutos. Vamos aí o primeiro. Hugo San Martín, que nas 2 últimas jornadas falábamos que Óscar Pinsi do Deportivo logrou 5 goles nas 2 últimas, pois no caso de Hugo San Martín son 4 nos 2 últimos encontros. Moito ambiente, estamos a ver en Redondela para ver este partido.
Choco que se situaba con ese 3-0. Hugo San Martín, con ese hat-trick, parecía sentenciar totalmente o partido, sin embargo, é certo que bueno non se rendeu. Na segunda metade do partido conseguiría ir a estación ensayada, acaba co gol de Herbert, primeiro 3-1, posteriormente Rubén Rivera con penalti 3-2. Bueno, cando menos destacar ese espírito do Boiro no segundo tempo do partido para buscar esa remontada que non chegou. Vimos primeiro a acción do 3-1, aquí o penalti que, transformado por Rubén Rivera, situaba o 3-2 no marcador e con moito tempo por diante, unha media hora. Pero, finalmente o Choco conseguiu defenderse ben e, pese a eses intentos do equipo visitante, acabou o partido por 3-2. Repasamos o acontecido no Roxo, no partido entre o Cerceda e o Rápido, que acabou con empate a 1. Cerceda que se deixou aí 2 puntos, bueno, continúa estando tamén entre os equipos de arriba, pero perdeu aquí a ocasión tamén de incluso ser líder. Adiantouse con este gol de Ares, que por certo, leva marcados 5 goles nas 4 últimas jornadas. Leva marcando nas 4 últimas jornadas de xeito consecutivo. Sin embargo, pois acabaría conseguindo o Rápido de Bouzas o tanto do empate. Boa acción desa banda esquerda para o remate de Tom. Bonita xogada para este empate a 1 que sería definitivo no partido do Roxo entre o Cerceda e o Rápido. E acabamos o repaso en imaxes desta xornada terceira co acontecido no encontro entre o Ribadumia e o Ribadeo, que acabou tamén con empate a 1, con ese mesmo marcador que víamos no encontro anterior. Marcou primeiro o Ribadeo con gol de Alex Cabado, e posteriormente ambos empataría para os locales. Que quedaban únicamente 2 minutos para o remate do encontro, e cando menos logrou salvar un punto o Ribadumia. O Ribadumia que buscou ese tanto do empate con insistencia hasta que finalmente chegou. Vemos como desperdició antes algunhas oportunidades, e logo deste lanzamento desde o Curruncho chegaba o remate final para empatar o partido do Agus no minuto 87 deste encontro. Pois este foi o repaso a terceira galega e vamos destacar pois algún